e o vento lévanos sobre unha táboa ata a Coruña. Atoparémonos cun grupo de persoas unidas por unha mesma paixón, o surf. Bruno traballa no mundo da publicidade, pero en canto ten un momento libre, sube na súa autocaravana e sae á procura de ondas ou asfalto. No textil traballa César, que mesturou o traballo e a súa paixón, creando unha marca de roupa para surfeiros. Eva, pola súa banda, é camareira, e en canto sae do traballo, colle os seus dous amigos, Pirata e Maui, e saen directos cara á praia. Con Eva tamén vai o seu home, Nico, que converteu a súa paixón no seu traballo. E é que Nico é... Shaper. Que demo será iso? Pois saberémolo nun intre, así que poñan o neopreno, collan a táboa e veñan facer surf con nós esta tarde no Vin polo Vento. Oxe, imos aprender unha cousa nova, que é ser shaper. É así, non? Shaper, non? Shaper. Bueno, logo falaremos de eso. Agora estamos con Nico e máis con Eva. Eles son unha parella. Parella de surfeiros e tamén parella na vida real. Así que aquilo que uniu o mar, a praia e as ondas, que non o separe o home. Si ou non? Totalmente. De acordo, non? Totalmente, de acordo. Mira, antes de nada, o surf pode ser practicado por calquera persona e a calquera edade, sí ou non? Correcto. Sí? Correcto. Sí. Porque temos moita xente que está vendo agora nas casas que dirá, bueno, son moi maior para facer eso. Decide que non. A ver, explícale por qué. A edad non é unha limitación. Se pode aprender a facer surf desde os 30, os 40, os 50 anos. Eu conozco xente que incluso con máis de 50 anos está aprendendo a facer surf e surfea como outra persona normal. A edad sí, non é unha limitación. No. Nin físicamente, ni nada. Nada, tampouco. Nada, non? O máis importante no surf é non só o físico, pero a mente. Porque aí están as limitacións dentro do surf, o que as nosas limitacións mentales. O corpo funciona para facer o surf perfectamente, incluso hasta os 70 anos, que conocemos un caso en a Coruña, que Tito el Viejo, que... Con ¿Tito 70... el Viejo? Sí, sí. ¿Tito el Viejo? Sí. Un saludo desde aquí, ¿verdad de que sí? Ahí está. Que vimos surfear con 70 anos ainda. Caramba, 70 anos. Bueno, eso das limitacións da mente, eu penso que se pode levar a calquera tipo de experiencia na nosa vida, non? Es decir, as barreiras polas ti, mentalmente sempre, en calquer situación. Sí, sobre todo no surf. Perdón, sobre todo no surf, aí puntualizando. Bueno, e o surf que é? Un deporte ou unha filosofía de vida? É algo que se practica, pero como filosofía. Como deporte tamén está bien, para tener un mantenimiento, pero é todo. É un conjunto de cosas en las que nos lo pasamos bien, somos felices e, aún encima, pues, tenemos tamén un mantenimiento físico. Bueno, o que sí está claro é que no voso caso particular... Esta sí que é a vosa escolla, a vosa filosofía de vida, non? Sí. Escollestes esta vida. Sí, como non íbamos a escollela. Si cando empezas a facer surf, pillas as primeiras olas, é que te emocionas tanto, é tan bo pa ti e pa todos, que queres facelo todos os días. E convirtes eso nunha forma de vida. Al final, todo o que faz é alrededor de ir á praia a coller olas. Cambias o traballo, cambias a roupa, cambias a alimentación, cambias os amigos, cambias toda a tua vida solo pa coller olas. E ao final, temos un grupo como este. Un grupo como este. Como este. ¿No? ¿Coñecedes vos todos? Sí. ¿Eh? Sí. ¿Sí? Sí, sí, sí. Entón podemos decir que sodes tamén unha grande familia. Sí, somos muy como unha familia. Ademais, no mar, como decía mi abuela, que tiñamos dous barcos, sempre hai que ir xuntos. Ainda que non nos conozcamos de nada, sempre estamos pendientes uns dos outros. Siempre, siempre. Somos como unha especie de familia sinxela. Moitos non sabemos nin os nombres, pero nos conocemos a veces polo neopreno, pola tabla ou polo pelo. Aquí hubo xente que tardei anos en saber como se chamaba. Eu os conocía e estuve pendiente deles de que non lles pasara nada. Eles de min. Pero ese é precioso. Claro. Eso de verdade que é un concepto maravilloso. Eu chamo ya ese concepto de tribu. ¿No? Sí, ese concepto que se perdeu, non? Eu sempre digo que eu criei-me nun sitio onde estábamos nun barrio onde todos nos coñecíamos. Sí. Calquera cousa que pasara, estaba sempre alguén pendente de ti, atendendo... Sí, claro que sí. Sí, es verdad. E o surf fomenta isto. Sí, ademais, cando falamos entre nós, solo nos entendemos entre nós, como os médicos cando falan entre eles, que están falando eles. Pues, os surferos igual, solo sabemos nós do que estamos falando. Eso dos vos tombos é eso, non? Sempre, ese é o saludo típico de, sí, ¿no? De moitísimos anos. Claro. E o tombo é unha palabra que está perdendo que... Preciosa. Sí, que son as olas, chamamos de tombos, son de Muxía,
por eso de MX, chamamos de tombos a solas. Ahí ven un tombo, cuidado, pues esos son a solas, estás perdendo. E decías ti, cando imos o mar, ou cando se sabe o mar nos barcos, van os tombos, non? Decías sí, ti, non? Sí, porque van a tombos que a solas. Entón, de aí sale o de tombo, penso eu, porque este é máis antigo incluso que meu pai e meu abuelo que mo teño contado. Aí estamos. Bueno, como evolucionou o surf nos últimos anos? E refírome a que no que temos nos no noso imaginario, na nosa cabeza, é unha persoa que colle unha táboa, que vai ao mar, que se mete sola, pero agora as cousas, temos exemplos aquí que imos debullar esta tarde, que agora os pais e os fillos fan surf. Hai escolas nos que poden ir en familia a facer surf, non? Iso tamén foi cambiando. Sí. Sí, evolucionou. Agora hai moitísimas escolas de surf, homes, mulleres, niños, maiores, pequenos... Ata os cans fan surf. Sí, sí, é que é verdade, hai campeonatos fora de España que de cans que fan surf, metron na tabla e o lanzan. Pero o que sí cambiou é que antes, cando empecé a facer surf, meus pais non comprendían que eu estaba facendo, decían vai traballar ou estudia. Sí, eso que é, a onde vas, chamabanlle tabla de planchar, a tabla de surf, ahora vexo os pais que levan os fillos a surfear, que eso eu vexo ahora eso e digo, mi madriña que me dera a mí cando era pequeno. Eso me cambiou un montón. Pero eso da vos a vos alegría, non? De decir, ostra, como cambiou isto, como se vai espallando, como se vai... Vai mellorando. Como é un deporte no que se socializa tamén, non? Sí, sí. Sí, a verdade que sí, faz amigos inesperados. Hai moita xente que conozco que na vida normal pues nunca seríamos amigos, ni nos falaríamos, pero como o surf nos une, al final acabalo conocendo, pero do surf. Fora do surf somos totalmente incompatibles, pero o único que nos une é a solas, falar de surf, a onde vas a surfear, as previsións, tal, todo este tipo de cosas, una personas que nunca na súa vida se iban a falar, siquera. Bueno, temos que empezar xa a debullar personaxes, protagonistas, que estades aquí todos, pero... Dille a xente que está na súa casa, que teñen como a min tai tantos anos, que poden facer surf. Anímaos. Poden facer surf calquera, nada é excusa, a única excusa é non querer. Non querer. Se tens ganas de surfear, da igual a edad, da igual os problemas físicos que teñas, o que quere, pode. Ahora hai un montón de métodos para poder surfear escuelas e xente que te pode acompañar. Moi ben, aí está, esa mensaxe. E agora sí, comenzamos a coñecervos un pouco máis e comenzamos xa que este temos aquí. Nico, comenzamos por ti. Nico é unha persoa que converteu a súa paixón, é dicir, surfear na súa profesión. Todo un emprendedor. Nico. Moi ben. Hola, son Nico, son surfeiro e son shaper. Shaper é unha palabra en inglés que significa dar forma. Empecé a facer as tablas de surf porque as tablas son carísimas, entón empezou aí facéndoas pa min e despois, como tiña un montón de tablas, tiña que ir vendéndoas e ao final acabei pois sendo shaper. Se fai dun día para outro shaper, hai que facer un montón de tablas para coller a man, para darlle a forma adecuada para que funcionen ben na agua. Entón, tardei unhas 250 tablas feitas a man hasta que conseguín unhas tablas que sean vendibles e que foran moi ben na agua. A lista de espera actual de 8 meses desde que me pides a tabla e señalizas, 8 meses tens que esperar. Queredes saber como queda unha tabla MX? Pois vamos levar unha tabla MX ao programa. Unha tabla MX, unha táboa que temos aquí no plató como mostra. Eu collina antes e a verdade é que non pesa nada. Sí, esa é unha virtude das minhas tablas, que non son pesadísimas, non son troncos, como dien por aí. Que para empezar a facer tablas de surf, ao principio sempre salen moi pesadas, hasta que lle colles a man. Aí están, sí, señor, moi lixeiriñas. Bueno, logo falaremos deso. Acabo de comprobar que eres todo un loitador. Sempre consegues o que queres na túa vida? Solo consigo todo o que quero sempre que traballe a fondo en eso. Sempre. Sempre, senón non o consigo, claro. Non, non, claro. É o que digo sempre, a xente sempre me dice, que suerte tú veches con isto das tablas de surf, que ahora podes vivir deso. E eu, non, a suerte non existe, hai que traballala. Hai que traballala, sí, como traballas ti as táboas de surf, porque mira que 250 táboas, antes de acadar ese punto de perfección, wow. Bueno, 250 foron os primeiros 4 anos
sin marca, en secreto, para poder aprender a hacer las tablas de surf que funcionaran bien y todo eso. Después ya, mi madriña. Mi madriña. Abrí una caja de Pandora y salió más de 1000 tablas. 1000 tablas. Bueno, decías que las tablas que no son muy baratas. Y yo pregunto, che, ¿qué fixeches ti noté un momento para comprar a tu primera tabla de surf? Cuando eras más chiquet. Pues, mira... Y para poder comprar una tabla de surf tenía que buscar el dinero por donde sea, porque no tuve la suerte, no tuvimos padres que me comprendieran y no me iban a pagar una tabla de surf. No, lo que me pagaban era estudiar, ¿no? Entonces empecé a repartir publicidad de una academia por los buzones, conseguía 5.000 pesetas, e iba poco a poco, después también estuve de camarero, conseguí reunir todo el dinero, era todo lo que tenía para comprar una tabla de surf, a primera. Costó un mundo en la tierra, la primera tabla, ¿verdad? Sí, ¿no? ¿Cuánto te costó de cartos? ¿Lembras? ¿Cuánto te costó? Eran pesetas, eran solo a tabla en 50.000 pesetas, pero después cayeron entre funde tal, otras 10.000 pesetas. 60.000 sí, pesetas de aquella, ¿eh? Sí. Madre mía. Mira, ¿en a tu casa qué dijeron? Porque teu pai é home de mar. Sí. Sí, ¿no? Y ya les supongo que dirían, bueno, este vai ao mar irá a pescar con nos. Pero cuando te vieron con una tabla debaixo do brazo y dice, mira, acabo de gastar 60.000 pesetas nisto. ¿Qué te dijo teu pai? No, mi pai, lo primero que me dijo es que no quería que fuera ao mar, que estudiara. Ah, vale. Primero que estudiara, que no quería esa vida de esclavo para ninguno de sus hijos, que prefería matarme con sus propias manos antes de verme trabajar no mar. No me digas eso. Sí, porque los demás son así de brutos. Sí, sí, sí. Son fuertes. Entonces dicen, bueno, pues fajo tabla de surf, de surfeo. Eso me falte Dios, ahora te quito hecho de mar, ahora tiras tu mar, tía, pelo, sin barco. Claro. De mal en peor, diría tu pai. Claro. Niña, nai, querida, pero que fixen aquí, ¿no? Sí, siempre me desanimó a hacer eso, a ver si me quitaba de mar, pero no, ahora ya no hay manera. Ya no hay manera. No, además pensaba que no podía vivir de eso, así que, va, de hecho, total, eso no tiene futuro. ¿Y ahora qué te di? Ahora que tienes futuro, que te dedicas a eso, que como decíamos, converteches a tu profesión, a tu paixón en una profesión, ¿qué di? Di, ya sabía yo que te iba a salir bien. ¿Cómo se llama teu pai? Chamanlle Gido, de Muxía. Gido. Gido, pero Gido. De Sergio. Chamanlle sí. Sergio, Sergidiño, Gidiño, Gido. Ey, es que Muxía es muy así. Nadie se chama por su nombre, todos tenemos apodo. Todos eres un álbum. Gido, ti xa sabías, que tu fillo eras espelido, que lle iba a sacar algo a esto. Un bicaso. Bueno, y entón, ¿de dónde che ven a tío de surfear? Supoño que ter o mar o lado da casa, eso foi decisivo. Claro, que Muxía é como unha península. En un lado de Muxía vese todas as olas, todo, olas todos os días. Nunca me dou por collelas, pero hai un primo segundo de Muxía, se chama Tito, Chuchúa, que él iba sí, chame, é o apodo, para que sepa, que no confunda con otro. Chuchúa. Él iba a coller olas, a surfear, entonces levoume él, gracias a él collín a primeira ola, e dixen eu, agüita. Xa picou o bicho. Xa picou o bicho de surf, ahora non hai remedio. Non hai que sí, me pare. Aí xa quería facer tablas de surf porque non sabía que existían tendas, pensaba que no resto do mundo non se facía surf, cando estar en Muxía non salía, solo iba a Coruña ao médico. Entonces, dixía, ai, esto solo, mira que cosa descubrín eu aquí solo, non tinha nin idea. Quería facer unha tabla de surf, dixe meu abuelo, fai unha tabla de surf. E vai ele, fixe unha portería para xojar as chapas. Trancos. Sí, todo eran atrancos para que no te meteras no mar con una tabla de surf. Nadie así comprendía que, eso. Nada comprendía. Era de toros, incluso. Bueno, quien sí te comprende muy bien, muy bien, muy bien, y a tu parella. Sí. Eva, ella es surfeira como a ti, ¿no? Sí, sí, convertina. Ajá. Bueno, pues, ¿cando? Bueno, supongo que vos coñeceríades, qué tal, qué cual, pero ¿cando fue el momento en que te diseches? Esa rapaza es para mí. Esta rapaza es para mí. Dixen eu, mira. Ui, está aquí, sí, sí, dixen eu. Eu xa estaba cansado de tanta rapaza que tela no coche mirando como surfeaba, entonces bueno, se aburría. Un momento, por favor. Teño que dicir isto porque isto non poden deixar de sabelo. Este home, antes de coñecer e de enamorarse de Eva e de tela tal, tiña máis rapazas, ligaba con rapazas. Saben vostedes cal era a condición indispensable que lle poñía estas rapazas? De ti. Que tuvieran coche, que me cabera tabla dentro. Que tuvieran carnet de coche. Claro, una cosa que a otra. Claro. Pero carnet solo no me eleva. No, carnet solo no te eleva.
pasaba ahora, que tuvieran coche, eres un romántico, chaval. Totalmente, totalmente. Yo decía eso que necesitaban oír para que me elevaran. Ajá. Claro. Muy bien, muy bien. Y ahora retoma con lo que estabas contando. Pues, bueno, as mozas que tiña, pues claro, se cansaban de min porque sempre as deixaban no coche, o de sempre. Sí, dixen, mira, eu teño que... Claro, o de sempre. O de sempre. Sí, sempre pasa igual. Entón dixen, mira, pero por que non hai mulleres no mundo dos me falte Dios? Entón, que fixen? Collín a ela un día que salí do traballo ás 11, eso das 12 da noite, as, bueno, había 4 grados de temperatura en un enero ou un febrero, non me acordo. Eleven na Bastia era un día de temporal baixando a marea que recollía eso que daba miedo. Entón dixen, vámonos tirar ao mar vestidos. Así, así cosa romántica como os americanos. Sí, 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 sí. Veña a la tolo aquí. Entón tirámonos, pumba, e dixo, Dios, como recolle esto? Estaba debaixo d'agua, e dixo, non sei se esta chavalita vai poder salir daqui, porque me está costando a min. Entón salgo para fora e xa vexo na orilla, e va, ai, que ben me está sentando. E dixo, tú mía. Así, non? Tú mía, ti sí que vales. E ti sí que vales, eh? Sí, nunha vale. Noite con baixa temperatura, que a mar non estaba así moi tal, e ela saiu antes que a ti, claro. Xe eches esta para min. E ao día seguinte comprei un neopreno, dinlle unha tabla, colliu dúas olas, rompiu a nariz por tres sitios, máis un dedo, e díxome, oye, que eu mañán volvo. Dixo, ti sí que vales po sur, sí. E hoxendía surfea e sigue ca mesma ansia. E sigue coa mesma ansia. Sigue coa mesma ansia. Como se rompa a cabeza en dous, sigue querendo ir a surfear. E que chama moito isto. Chama moitísimo. Que dirías de Eva? Que porías en valor dela? Ela... todo. Quedaches en palabras, eh? Sí, porque... Mira que o tipo... Para que vou dicir unha, se hai tantas... Mira, lucha é luchadora. Non ten medo a ningún. Collas olas, ten o medo xusto para non matarse. Nas olas, pero ten unha valentía, surfea, sube as olas, lucha as remontadas, poñe moitísimo interés a todas as cosas que lle fai feliz como o surf, aparte que ten moitísimos problemas de huesos, ten un asma moi difícil de levar, que ingresaba cando conocín unha vez cada 3 meses. Mira unha cousa, non me contes, xa me conta ela despois. Se conta ela, porque vale. É moito. É dicir, valiente. Sí, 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 sí. Tenaz. Sí. E con moitas ganas de vivir e de facer cousas. E non hai outra así. E non hai outra así. Nada. Pois mira, que che parece Eva se ves ti, Eva, e ti, Nico, a xogar comigo para saber se vos coñecedes tanto como presumides. Ai, a ver. Queredes vir? Venga. Veña, vamos. Vamos. Un aplauso, por favor. Sentade aquí. Por favor. Vamos allá. Hola, Eva. Hola, Nieves. Despois falaremos ti e máis eu, porque xa abriu así un melón aí o teu compañeiro Nico, pero quero que non lo contes ti, esa historia de superación maravillosa que tes, eh? Así que todos e todas moi atentos desde as súas casas, porque imos escoitar unha experiencia maravillosa. Pero agora estamos aquí para poñervos a proba para saber todos, toda Galicia, eh? Canto vos coñecedes. E isto non é o canto sabes, isto é algo máis serio. Bueno, o conto vai así. Xa veredes, xa verán vostedes. Teñen dúas pizarriñas aí e teñen un rotulador para escribir. Eu vou facer unha serie de preguntas ou sobre Nico ou sobre Eva. E teñen que contestar os dous. Aquí o conto é que cando den a volta a pizarra, a contestación sexa a mesma. Entón, eso quere dicir que están en sintonía absoluta. Se non son contestacións iguais, aí xa empezamos a... Bueno, o millor non se contan todo o que se teñen que contar. Bueno... Ui... Ui... Claro, non? Sí, sí. Expliqueime ben. Guai. Vamos. Aí. No. Ahora no. Despois. Primeira pregunta. Esta pregunta é sobre Nico. Vale? Vale. Tedes que contestar os dous. A ver se cadrades e non vos copiedes. E iso sí, pido vos que respostades coa maior sinceridade do mundo. Vale? Non xogues co corazón sempre, vale? Porque sabémolo todo sobre vos. Ahora en Facebook. Que os saibades, claro. Primeira pregunta. Pregunta sobre Nico. Cal foi o agasallo que lle fixo Nico a Eva que máis lle gustou a Eva? Ui, Nico, estou vendo aí que... Ai, cal foi? Non vos copiedes. Ah, por favor, con letra mayúscula, que sen jafar non vexo nada. Estou cejata. Total, absoluta. E non quero enganarme.
Ahí estamos. E agora, cando conte tres, dades a volta aí a pizarriña cara á cámara para que vexan todos nas súas casas. Tres, dous, un, adiante. E agora borrade pregunta sobre Eva. Cale a manía ou costume que menos lle gusta a Eva de Nico? Esa manía que ten Nico é que a Eva non lle gusta nada, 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 nada. A ver, esa manía, Nico, que tes é que Eva sempre che di, ah, eso non me gusta, eso... Ah, ah. O mellor non hai nada que non lle guste, pode ser, pero algún detalle sempre hai, sempre hai. A ver, a ver. Manía, costume... Aí estamos. Ti xa estás, Nico, porque vaxa, acabou hai un anaco de escribir, moito escribes, hai un libro. Estás escribindo el Quijote. Bueno, aquí non me entra. Non me entra. Ay, Un, dous, tres. Aquí Eva pon impulsividade e el di cabrearme. Eu penso que son cousas moi afins, porque a impulsividade lévate a, bueno, a eso, a cabrearte. Foste suave, Vai, sí, estamos. Podemos darle un aplauso. Sí, señor. Foste suave. Pregunta sobre Nico. Cal foi a mellor viaxe que fixeron como parella os dous según Eva? Que Eva dixera, buah, fixemos un viaxe o Nico máis eu que foi alucinante, este foi o que máis me gustou. Según Eva. Fillo, eu vexo que Eva teno moi claro sempre. Sí, e una... sempre vai a tiro fixo, pa, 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 pa. E ti, oh, non lle mires por arriba da pizarra para copiar, eh? Estamos? Sí. Non de a de la volta? Un, dous, tres. Primeiro subscript, neniña. Oh, aquí hai un... Si vamos todos os días. Pero primeiro. Aquí hai unha pequena diferencia. Ela no. Puxo... No, ves? Según Eva, non. Porque foi árboles. Este. Amigo, bueno, hai un pequeno esbarón, eh? Así que borrade, seguimos. Pregunta sobre Eva. Que foi o primeiro de Eva no que se fixou Nico? Pero de verdade, eh? O primeiro de Eva, o primeiro dela que ti te fixaches, que dixiches. Claro, claro, claro. A ver, no que se fixou Nico. Ai, amigo. Ai. Claro. Tengo que... A ver. Ten que ser co corazón, o que penso. Sí, señor. De verdade, non? Como outra cousa, non? Co corazón, por favor. Estás te poñendo colorada. Sí. Sí, non? Ui, a ver que sai daqui. Estou expectante, estou expectante. Sei que ser sincero. Que te pode ver. Estamos? Sí. Un, dous, tres. Ah, vale, vale. Pero me chocachas. Que pasa? Pois sí, que pasa? Estiven a punto de poner os ollos, pero dixen non. Non, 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 co corazón. Por iso preguntaches co corazón, verdade? Sempre co corazón, sempre sinceramente. Moi ben. Vamos a ver, pregunta sobre Nico. Que foi o primeiro de Nico no que se fixou Eva? Agora ao revés. E pido sinceridade tamén. Que foi o primeiro de Nico no que se fixou Eva? A ver, Nico, ti que pensas? Estaba moi desaliñado ese día. Pero non te lembras? Sí. Sí. Ese día, sí. Vale, vamos a poñer isto. Aí estamos. A ver, a ver, a ver, a ver, a ver, a ver. Un, dous, tres. ¡Oh! ¡É maravilloso! De verdade, estou flipando. Estou super contenta. Mira, poñese nos pelos de punta, De esa afinidade que teñen entre eles. Había moita barba, Era pouco... Había moita barba. Así. Vamos, temos dúas máis, para facer. E agora, a pregunta é moi sinxela para os dous. A vosa canción favorita. Esa canción que tedes aquí metidos dous e que vos di moitísimas cousas. A saber como se escribe eso. Ai, fillo, non sei. Pero teño unha dúda. Sí. Ten que ser unha en común.
Sí. Porque es que non hai. Non hai. Sí, home, sí. Como que sí, non. Home, está che dicindo nego que sí. Sí que hai. Ahora, sí que hai. Unha vez que sen algo... en común. Sí, sí, sí. Pero unha vez que Nico o ten claro... A ver, unha canción que vos una, que cando, cando a escoitedes dicides, ¡guau, oh, madre mía! Sí, claro, sí, ¡madre mía! Claro. ¿Cómo se escribe eso? Isto, bueno, ¿cómo se escribe? Nun días máis pistas. Ya está. Que xa sabemos que non é en castelán nin en galego. Claro. Así que, ¿estamos? ¿Sí? Un, dos, tres. Estuve a punto, ¿eh? Riptide, non sei o que é eso, de quen é esa canción? Non sei, pero na canción tiñe isto moito. Ah, vale. Ti sabes calé? Sí, ah, sabes calé. Es que tenemos un rollo con esa canción. Ah, bueno. Pero... Entón, por que pos Pollito Pío? Porque esa tamén. Porque esa tamén. Ah, sí. Esa, cando o coñecín, andaba un pouquiño nerviosa, estiven un día entero cantando a canción do Pollito Pío. Ah, sí? Mm. Pollito Pío, Pollito Pío, Pollito Pío, el chámame Pero Pollito. Pero ella sigue, cantando. Ah, sigue, sí. Porque inda pos nerviosa. Sí, entón, por eso sigue cansando Pollito Pío, cantando Pollito Pío. Bueno, pois aquí hai unha pequena diferencia, pero bueno, como son as dúas importantes para eles, imos dar por boa esto, estoy ¿sí? Punto, ¿eh? Pues veña, que sí. Xa para acabar, xa para acabar. Unha pregunta sobre Eva. Película favorita de Eva. Ah, sí. A ver, tens que coincidir co que escriba ela. Non lle mires pa pizarra que ti, Dios mío, de verdad, parece que tens rayos X. Está aí mirando fijamente. Es que a veces leo a mente. Non sei. Está difícil, Lee meramente. Lee meramente. Leye. Aí. Look at me, look at you. Yeah. Uy, moito escriber, Dios mío. Sí. Esto... Cando un non sabe que decir, empeza a escribir, No. En esta película non se dormeu, entonces pode ser esta. Pode ser esta, vale. A ver, Eva, primeiro ti... Espera, ahora vamos. E ti? Esta non a vimos, No? A ver, dalle. Bueno, esa é. Mira. As dúas de ciencia ficción, así que... Sí. Non mal encamiñados. O que sí sei que vos gusta moito e a vos tamén, e te de lo que demostrar é a música, verdade? E agora imos escoitar a Ciclón, a Kiko e a Noelia, Noelia, Kiko, e a bailar todo o mundo, por favor. Agora a xogar o canto sabes. E xogamos o canto sabes con Nico, con Eva e con Javi. Vamos para lá. Ui! Moi ben. Dios mío, é a primeira vez despois de 139 programas que alguén ven correndo dende aquí alí. Sí,
sí, encantoume eso. Hola, Javi. Hola, hola. ¿Tienes surfeiro también? Sí, me encanta el mar, me encanta la playa, me encanta, bueno, la montaña también, pero bueno, el mar me alucina. De hecho, ¿puedo mandar un pequeño saludo? Veña, dale. A Base de Mar, a la gente de Base de Mar de La Coruña, que son los rescatadores, gente que hace un gran equipo de salvando vidas en el agua, haciendo rescates, y bueno, que estamos en Base de Mar, voluntarios, que aprovechéis y vayáis a Base de Mar, que lo pasaremos bien y aprenderemos muchas cosas. Ahí estamos, sí señor, que también hay que tener en cuenta a esa gente que se dedica a vigilarvos, a estar pendientes de vos, y que en caso de apuro están ahí siempre para botar esa man y para hacer que las cosas no vayan a más. Exactamente, ¿no? Bueno, pues nada, Nico, Eva, ¿vos conocedes a Javi? Sí, ¿no? Sí, bueno. Pues hemos comprobado ahora, ¿eh? A ver, íbamos a hacer unas preguntillas sobre él. Y de aquí, bueno, pues hará un campeón. A ver qué pasa. Javi, ¿quién comienza aquí? Elixe. ¿Nico o Eva? Venga, a Nico lo conozco hace más tiempo. Vale, pues de venga. Hecho, cuando estaba conociendo a Eva, fue la bomba esa. No abras melóns que después no puedas pechar, ¿eh? A ver si después vas a hacer que decir, bueno, no conto nada. No, no poñas o melnos nos beizos. Veña, vamos a la. Nico, primera pregunta para ti sobre Javi. Vale. ¿Qué querías ser de mayor cuando él era más pequeño? ¿Piloto o político? Piloto. ¡Piloto! ¡Bien! ¡Perfecto! Eva, ¿caleo seu cantante favorito? ¿Bob Marley o Julio Iglesias? Bob Marley. ¡Hombre, ahí! ¡Ay, buen rollo, eh! Sí, sí, ahí estamos. Nico, ¿es zurdo o destro? ¿Ti qué des? Según vaina tabla, yo pienso que es diestro. ¿Sí? ¡Perfecto! Oye, de verdad, yo no sé qué tal lo están pasando ustedes en sus casas. Se está llegando esas good vibrations, como cantaban los Beach Boys, esas buenas vibraciones, porque aquí realmente sí que tenemos, ¿verdad? ¿Eh? ¿Que sí? Sí. Ahí estamos. Sigamos con esas buenas vibraciones. Eva, vamos allá. ¿Cuál es su prenda de ropa favorita? Esa que siempre pon y que nunca se quiere desfacer de ella. ¿Un bañador o una camiseta de Simpson? No pagas a cenos, no. Un bañador. ¿Un bañador? ¿Y ti qué dices? ¡Un bañador! ¿De qué Corea o bañador? Multicolores. Multicolores. Mola, multicolores. Hawaiano. Hawaiano, mola mucho, multicolores. Muy bien. ¿Practica algún deporte de equipo? Sí, a escalada o sí, o fútbol. A escalada. A escalada. Arriba la montaña. ¡Hombre! Puede ser, ¿eh? No, ¿verdad? Ah. Eva, ¿es más de hamburguesas o es más de churrasco? ¿Es más de churrasco? ¡Churrasco! Estamos empatados ahí, ¿eh? No falla, ¿eh? Ya que antes falabas en la entrevista de que en Muxía todos tiñades alcumes. Sí. ¿Eh? Imos ahora con una pregunta de esas. ¿Ten alcume? ¿Ten algún alcume? Dos opciones. ¿No? O barbas. Elixe, ¿non ten alcume ou ten un que lle di o barbas? Claro, eu sempre lle puxen outro propio, pero vamos a decir... Ah, sí? Sí. O sea, no móvil lo teño por outra cousa. Sí que lo sé, pero es que tengo unha mala memoria. Bueno, pues que eu digo despois el. Agora estamos falando aquí de Javi. ¿Ten alcume, non, ou sí, o barbas? Vamos a decir que sí, o barbas. Sí, o barbas. ¿E ti que dis? No. ¡No! Esbaraches ahí un poco, sí. Luego ya nos contarás qué alcume que lletes aquí o Javi. No móvil. Imagínate. Bueno, después. Si fuese un animal, Eva, a ti que te gustan muchos animales, ¿qué le gustaría ser? ¿Una volvoreta o un león? Un león. ¿Ti qué dices? Es una volvoreta. ¡Una volvoretilla! ¡Una volvoretilla! Son delicados. Ay, seguimos empatados. E imos coas dúas últimas preguntas. Así que, ai, que non dirían unha volvoretinha. Ai, de cores. Ai, con esos pelos. Que bonito. Sí, señora, moi lindo. Cal é a súa cor favorita? O azul ou o amarelo?
A ver, pensade. Pues mira, como se fixo de la súa propia tabla, ese de que color la pintou creo que é azul. ¿Sí? ¡É azul! ¡Ah, azul! ¡Energía! ¡Energía! E ti, Eva, a pregunta, a resposta é pra empatar ou pra perder. Vale. Entón, con calma, vale? Ten vertixe? Sí ou non? Non. Non? Ah, me claro que non. Home, é que é observadora, Fíxese vostedes como se xoga o canto sabes, que tamén hai que xogar e hai que estar fixando. Se dice, non te vertixe, porque como é escalador, pues moi ben, claro. Sí, señor. Pregunta de desempate. Fago a pregunta, dou as dúas opcións, en canto eu remate de dar as dúas opcións, levantades a man, o primeiro que levante contesta. Se alguén levanta a man antes de que eu remate de falar, a quenda pasa po compañeiro, vale? ¿De qué equipo de fútbol es? ¿De ningún o do Barça? De ningún. ¡De ningún! ¡Bien! Ay, pues nada, o sea, vencedora, desde que en canto sabes, na súa primeira fase, Eva! Ay, seguramente que vos súas casas están desexando coñecer un pouco máis a esta muller. Decíamolo antes, ten ela unha historia de superación, bueno, que van quedar pampos coa boca aberta. Ela é Eva. Hola, eu son Eva, esta é Magui, ela é pirata e somos surfeiros. A recollemos fai aproximadamente 4 anos, é unha escapista, entón a levamos con GPS para que non se perda. Aquele pirata ten 6 anos, é o defensor da furgoneta e gustalle moitísimo o mar tamén. Eu empecei a facer surf aproximadamente fai 6 anos, gustame moitísimo, estou super enganchada. Para mí foi algo terapéutico, teño moitos problemas de huesos, de espalda, de hombros, e agora son como nova, casi, casi. Por unha lesión que teño no hombro levo moitos meses sin surfear e bueno, gracias aos estos dous calandras, sopeso un pouquiño o mono do surf, porque vou correr con eles á praia, xogo moitos con eles, entón danme un pouquiño bit de vida. Eva, menos mal que tes a pirata máis a Maui, porque senón aquí a Nico non o ves que está todo o día metido no taller. Sí, non quero velo tampouco todo o día, Acaba comigo. Acaba comigo. Pero como? En que sentido? Fala moito. Fala moito. Fala moito, repite. Non. Que va? Se non se nota nada. Nada. Se estuve falando antes con el e non dixo casi nin pío. Nada, quedou mudo. Quedou mudiño de todo. Mudiño de todo. De verdad, non sei o que lle pasou entón, Eche de Muxía. Ha de ser. O de Muxía... Aí está, MX, sí, señor, Muxía. Un saúdo para Muxía, que soa de xente brava, poderosa e, sobre todo, maravillosa. Bueno, falamos de surf. Falamos de ti. Falamos de mí. Eu dicía ya antes aos nosos amigos e amigas que están nas súas casas que ian escoitar unha historia de superación verdadeiramente bonita. E eu creo que a contestí. Vale. Eva, ti és unha persona que adora o mar. Sí. Sí, non? Sí, na miña familia, bueno, meu abuelo trabajaba no puerto, meu pai era capitán dun barco, bueno, e gustame moitísimo o mar, non sei se porque me ven de familia, ou por qué, pero gustame moitísimo. Meteche este na auga un bo día, sí, con Nico, sí, vestidos, sí, e dixeches, puf, xa non podo deixar de meterme no mar para surfear. Sí, foi así. O día seguinte trouxome un neopreno e unha tabla de surf e dixome, veña pa auga, en Bastiagueiro, con unhas olas enormes. Bueno, metime na auga, collín unha ola de pé, a sensación que tivo en min foi, non sei, indescriptible. Salín super contenta, marchei a traballar, meus compañeros dicíanme, que te pasa? Como ves tan contenta a traballar? Digo, pois, acabo de surfear por primeira vez na miña vida. Estou feliz. Oye, antes de seguir, sí. Menudo regalazo che fixo aí o rapaz, sí. Un traxe de neopreno e unha tabua de surf, que iso... Iso é moi parné, Sí.
¿verdad? Portouse ben. Portouse ben. Sí. Bueno, surfeas, para ti xa é un enganche, sí, pero tens que superar atrancos. Alguns. Sí, contanos. Sí. Pois, bueno, dende moi pequena, dende bebé, teño, bueno, un asma bastante grave, chamase asma xenofílica, bueno, é unha enfermedade autoinmune, non é asma que podades entender todos como asma, é un asma, pois, eso, que de repente estón ben, dame unha volta, e non respiro. Entón, teño como unha oriña aproximadamente para poder chegar ao hospital e que me atendan. Uh-huh. Entón, bueno, dende que surfeo, a miña capacidade pulmonar aumentou bastante e a verdade, millorei moito en ese aspecto. Moitísimo, non? Sí. Na asma. Bueno, na asma. Eu non sei como eres capaz. Eu, de verdade, teño yo un respeto tal ao mar que se chego a ter asma como a ti, eu non me metería no mar. Xa, meter a cabeza debaixo da agua para mí sería xa un suplicio. Pois, a mí... Como superaches? Non foi, non tiven que superar nada. Metime na auga, gustoume, encontrome ben. De feito, cando estou na auga, teño moitos mocos que desaparecen pola auga salada. E, bueno, encontrome moi ben. Uh-huh. Sí que é verdade que teño días que custame bastante. Me cuesta. E a parte da asma, tes... E logo, a parte da asma, pois, bueno, teño varias hernias discales, faltanme discos intervertebrales, tengo tamén protusións a nivel cervical, moitos problemas de tendóns tamén. Bueno, tamén a raíz de que estón surfeando, antes de empezar a surfear estaba con parches de morfina para paliar os dolores, e agora prácticamente non tomo nada. Podo tomar o millor algún antiinflamatorio de Pascuas en Ramos, pero estou moito millor. Notaste moitísimo, sí, millor desde que faz este deporte, desde, sí, que faz surf. Eu sí. Sí, non? Eu sí. Incide exclusivamente no aspecto físico ou tamén é daqui? Tamén é daqui. Sí? Hai que ter ganas, hai días que non te encontras ben, pero sabes que cando entres na agua vai pasar todo. O feito de coller unha ola, esa sensación é como que todo se olvida. Estás ben? Uh-huh. Sí. Podemos decir que entras na auga dun xeito e sales doutra? Sí. Como renovada? Sí. Sí? Sí. Totalmente. Estou contenta, feliz. A mí dixeronme que incluso chegou a dicir algún médico de dicir, oes, que ao mellor se non chegase polo surf, ao mellor estabas con muletas. Sí. Sí? Sí, díxome, hombre, que non é o normal, porque normalmente cando lle dís a un médico que tes problemas de espalda, como teño eu, sempre che din, o surf non. Claro. Non, pero no meu caso é o contrario. Bueno, no meu caso, e coñezo outros que tamén é así, que vas a auga, estás ben. Creo que é porque, bueno, ejercitas moito a musculatura a nivel lumbar e dorsal, e al estar todo aí como máis compactado, máis duro, estás mellor. Uh-huh. Levas tempo sen surfear? Sí. Operéime dun ombro en setembro, non quedou ben. Bueno, agora o mes que ven teño que volver a operarme porque me rompieron os tendóns de novo. Pero bueno, o von levando como podo. Botas de menos? Sí, moito. Moitísimo. Moito. Dios mío, Nico. Moito. O día que esta muller entre na auga outra vez, eso vai ser unha festa. De verdade. Rachada. E como te axuda, Nico, nese aspecto? A que leves mellor ou non surfear, a que... Bueno, viaxamos bastante, bueno, collemos a furgo caravana que temos cos cans, bueno, imos por ali, intentamos olvidar un poquinho o tema, deixalo de lado, non darlle tampouco a maior importancia. Uh-huh. Está aí, hai que facelo e xa está. E xa está, e pa'lante, como sempre. Bueno, el xa comentou antes como vos coñecestes, sí, cal foi o momento en que el dixo esta pa min. Agora quero coñecer o teu punto de vista. Como te fixaches nel como para decir, a min este rapar gústame moito, un pouco. Sí. Bueno, creo que non hai máis que velo. Sí, non hai máis que velo. Non polo aspecto físico, pero bueno, como podedes comprobar todos, ten unha personalidade moi peculiar. Sí, señor. É un tío moi divertido, ten moi mal carácter, si é verdad. Que de vez en cando digo, Dios mío, dame paciencia para aguantarlo. Pero é un tío moi divertido, o paso moi ben con él. Sí, non? Sí. A min sí. Dixéronme que houve unha temporada que él chegaba a escola, que estudiaba de xuntos, sí, cunha táboa debaixo do brazo. Sí. Pero iso que chulería é esa? Pois xa ves. É de muxía, que lle pides?
preguntei a mí mesma cando me dixeron eso e dice, pero como deixaban entrar na escola cunha táboa de surf? Sí, de feito, jolín, tiña eu, non sei, 15, 16 anos. Nesa época, para min, o surf todavía non estaba tan en auge como está ahora. Joder, era o loco. O loco da tabla. O loco da tabla de surf que vai coa tabla polo pasillo. Me decías, tú, e este? ¿De onde habrá salido? E a ti iso chamoute a atención ou dixetes ti, ai, que chulito, non lo quero ver delante? Algo así. Sí, non? Sí. Ah, amiga, é que esas cousas provocan ese tipo de reaccións, non? Así que, bueno, pois, di algo bonito do teu home. Que queres que che diga? Que te quero, que quero che moito. Pero mira, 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 mira. Dío, ven pa aquí, ven pa aquí, ven pa aquí, ven pa aquí, ven pa aquí. A ver. Levántate ti tamén. Ah, bueno. Ahí, ahí, veña, de rodillas. Sí, ahí. Ahí, está moi ben, perfecto. Quero che moito. Solo. Solo. Vale. Solo. Chéjame de sobra. Solo. Cheja, ¿verdad? Cheja de sobra. Bueno, para demostrar este amor, imos volver xogar xuntos. Que vos parece? Pois veña, vamos, alá. Poñémonos aquí. Oye, mira, Nico, unha cousa. Ti dixeche so... Entón, eso é... Xa non hai volta atrás. Non hai volta atrás, eh? Non, pois nada, xa que se queren tanto, xa que están tan compenetrados, queremos seguir prolongando un pouquiño máis este momento e imos xogar con eles o peso xusto. Ai, peso xusto. Todos sabemos que o mundo do surf está ligado, está ben sellado ás ondas, á auga, o sabor á sal, pero nunha praia tamén hai area, ou non? Moita, verdade? Bastante. Vos sabedelo ben, non? Sí. Sacar o traxe, esas areas que se meten en calquer esquina, sí ou non? Pican, non? Pican. Bueno, pois de area vai este conto. Nos temos aquí, fixademos ben, tres recipientes cheos de area. Están recollidas nunhas praias moi exóticas. Tan exóticas que non existen. Fíxate, que están na nosa imaginación. Así que temos aí esa area e vos tedes que acertar cantos gramos de area hai en cada recipiente. O peso xusto ou polo menos que se achegue, pero sen pasarse. Se vos pasades, xa está o conto mal feito. Vale? Ah, entendido? Vos tamén podedes xogar, eh? A ver, canto pode haber, canto non pode haber. E vostedes na súa casa tamén. A ver se acertan. A ver se son quen de achegarse o peso xusto desta area. Así que imos co primeiro recipiente, vale? Vale. A ver que nos conta o noso speaker, o noso amigo Víctor. Este lote de area chega directamente dende unha das praias máis paradisíacas de Galicia, a famosa Praia das Areas Pipudas, coñecida por ter sol todo o ano, mesmo de noite. Un punto está en xogo e será para o concursante que máis se aproxime, sen pasarse o seu peso xusto. Non coñecedes, verdade? Non. A Praia das Areas Pipudas. Aí non hai ondas. Non hai ondas. Non sei, eh? Eu estuve un par de veces nesa praia e son ondas pipudas. Pipudas. Así que, bueno, o conto. Primeiro recipiente. A ver, Eva, comenzamos por ti. Canto dis ti que hai nese recipiente en gramos de area? 820. 820, por favor, anotade, compañeros, que eu non teño bolígrafo aquí, e a min váiseme da cabeza. 820 gramos. E ti, Nico? Aí ten que haber polo menos 2000 gramos. 2000 gramos, vale. Ti dixeches 820. 820 e 2000 gramos. E o peso exacto, eh? 2278 gramos. Punto para Nico. Imos, bueno, agora xa tendo como referencia que iso ten 2000 gramos, xa o resto xa podedes ir facendo a comparanza, sí. Vale? Imos co segundo lote de area, Víctor, compañeiro. Esta pequena gran montaña de area pertence á Praia do Ciclón, unha praia secreta a que só se pode acceder se se sabe o contrasinal, que é... Ui, non o vou dicir. Este punto en xogo será para o concursante que máis se aproxime sen pasarse o seu peso xusto. Nico, comezamos por ti. Ti que aventuras a decir sobre ese recipiente, cantos gramos de area terá? O número 2. Número 2.
ten que haber ahí alrededor de 1000 gramos. ¿Buah? 1000 gramos. ¿E ti qué dís, Eva? 997. Ahí estamos, 997, xogando aí, axustando, e o peso exacto, ¿eh? 185 gramos, así que pasáronse os dous, non hai punto para ninguén. Ai, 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 ai. Non te fías de mí. Madre mía. Pa que? Bueno, pois aí temos o terceiro lote desa area branca, finiña, a ver que nos conta Víctor. Praias hai moitas, pero ningunha como a praia de Nunca Xamais, a praia coas mellores ondas para surfear do mundo e coa mellor area para tumbarse a ver a vida pasar. O que non pode pasar é o punto en xogo, que pode ser, para o concursante que máis se aproxime, sen pasarse, o seu peso xusto. Perfecto, grazas, Víctor, compañeiro. Temos un punto acabado aí por Nico, así que agora xusta, a ver se empatades, a ver se sodes quen de acabar isto empatados. Así que, Eva, comezamos por ti. Ese recipiente número 3, canto te dá en gramos ese recipiente de area? Pois, vou dicir 452. 452 esta muller. Vai aí o milímetro, 452. E ti, Nico, que dís? 600 gramos. 600 gramos. Ti vas máis redondeado. Sí. Sí, non? Non queres problemas. Bueno, pois o peso exacto, ¿eh? 600 gramos! Querida! É a primeira aproximación xusta. Bueno, que aproximación? O primeiro peso xusto que será. Por favor, vamos a la. ¡Botombo! Para descansar un pouco e tomar folgos de tanta emoción, imos a publicidade, voltamos enseguida, que nos agardan, bueno, cousas maravillosas, ese non? Vexan, voltamos xa.